Eu fui unha das que me apuntín á huelga de hambre con 3 compañeiras máis, porque, bueno, eu tiña aí a miña nai traballando desde cría. E parecíame injusto que a miña nai, con 52 anos, que se quedara na casa sin nada, traballando aí toda a vida, porque daquela traballaban sábados, domingos, estaban ao mellor nunha festa, tocaba a sirena, viña un barco para descargar peixe, tiñan que vir, non era como últimamente, que traballabas as 8 horas e xa te viñas para a tua casa. Creo que é un traballo que non se valora, non se lle dá importancia, como se o salario dunha muller fora un complemento para subsistir. Non se vive como un salario digno para poder vivir unha muller sin depender de.